Case na metade das praias de Galicia recoméndase non fumar. Os veciños da comarca consideran que debe estar permitido fumar sempre cando se respecte o medio ambiente. A pesar de que comezaron sendo unha minoría, alá polo 2012, cando Baiona se convertiu na primeira praia sen fume, agora a maioría dos concellos contan cos areais nos que se recomenda non fumar tabaco. Trátase dunha campaña na que non existe un réxime sancionador, xa que o obxectivo é formar, informar e convencer para evitar os fumes nas praias. Os veciños da comarca opinan. A mí non me interesa, eu non fumo, pero tampouco non son partidario de que sí, que fumen ou non. Pois se queren fumar que fumen, e se queren que non. Home, eu son fumador e a verdade que me disgusta algo, pero se hai que facelo, pois tendremos que adaptarnos e punto. No, siempre e cuando lleven un cenicero portátil, a mí non me importa, pero sempre que non echen las colillas a la arena. Así mesmo, outro caso é das praias nas que non poden entrar os cans. Os veciños consideran que deben dispoñer de máis praias nas que sí poidan entrar. Os cans tamén, eu son partidario de que sí, pero sí que se limpien despois dos cans, pero do resto levar os cans, pois por que non? Son parte da familia tamén. Non teño can, a verdade que non me molesta. Si somos un pouco consecuentes todos, pois penso que non habería demasiado problema, non sei. Bueno, que haya alguna playa máis, por lo menos. Na comarca Barbanza hai unha gran cantidade de praias en fume. En Muros son o Cabo, Ventín e a Rocha, en Noia, Boa Grande e Boa Pequena, Arnela, Coira, Gafa, Ornanda, o Pozo, a Vila en Porto do Son, e no caso de Ribeira tan só Riazor e o Touro, na Pobra o Caramiñal o Areal e en Boiro a súa gran maioría, ao igual que en Rianxo.